Axiña na xungla vivían unha bruxa e un porquiño. Pero un día a bruxa tiña tanta fame que se quería comer o porquiño. E o porco fuxiu e rebozouse na lama. E saíronlle champiñóns polo corpo. E fume por as orellas. E o porco estaba tan porco que a bruxa non o quería comer. Pensando, fixeron un revuelto cos champiñóns e o lama. Colorín colorado, nos habremos merendado. Chámome David Gutiérrez, nacín en Ponferrada e teño 8 anos. Eu chámome Martín e tenho 5 anos e nacín en León. Eu son Antón, vivo en Ferrol, na rúa Sexto Dereita, e con mis padres e teño 6 anos. Eu me chamo Mónica e tengo 5 anos e vivo en Ferrol. Eu chamo-me Chava e teño 11 anos e nacín en Hungría.